Ribeira contou este fin de semana coas Jornadas de Memoria Histórica. Nelas, Chato Galante, persoa torturada por Billy el Niño, deu unha conferencia onde tamén se falou da exhumación de fosas ou símbolos franquistas que perduran no tempo. O Centro Cultural Lustres Rivas acolleu as Xornadas da Memoria Histórica, marco do encontro de asociacións da memoria histórica. Un dos torturados por Billy el Niño, Chato Galante, ofreceu unha das conferencias que se levou a cabo en Ribeira no marco deste encontro. Y somos el único país de Europa que está en una situación, en el Parlamento Europeo lo llaman, entre comillas, la anomalía española. Y no hablamos de crímenes de derecho común, ¿eh? Hablamos de lo que se ha definido como crímenes contra la humanidad, que son crímenes cometidos por el propio Estado, ¿eh? Que basado en una legislación fascista y en un aparato represivo, persiguió de una forma organizada y sistemática a una parte de la población por razones políticas, por razones ideológicas, por razones de género, por razones de religión, por razones de opción sexual. Durante a xornada celebrada tamén se falou das orixe dos bens que están en poder da Igrexa, da exhumación de fosas común, dos símbolos franquistas que perduran e do Pazo de Meirás. Distintas charlas, ponencias e documentais estiveron presentes igualmente ao longo da xornada do sábado, que comezou sobre as 10 da mañá, coa intervención da investigadora Conchi López Sánchez, que falou dos obstáculos cos que se atopan os historiadores para acceder á información vinculada á memoria histórica. A xornada culminou coa proxección do documental El silencio de los otros, de Almudena Carracedo.